Megumi, non sei nada dos seus negocios. Nin sequera sei se está vivo ou morto. Que pasa? A Paulo pasoulle algo. Como que algo? É grave? Sí, é grave. Non van a topar nada. Tanto que o fixo como pero a coche... Pero ti non entendes nada. Que pasa? Que non quero saber nada, hostia! Que non fixo, nin como, nin que vehículo utilizaron, nada! Horacio, non foi un accidente. Estás seguro? Levaba días seguíndome. Por que non temos un fillo? Un fillo agora? Sí, agora. Falámolo hai tempo e non era o momento, pero nunca vai ser o momento. Estámonos xogando o futuro do xornal. Precisamos os cartos de Puga, precisamos o seu aval. Aínda que sexa responsable do que lle pasou a Paulo. A policía fará o seu traballo e, chegado o caso, os xuíces farán o seu. Eu teño que conseguir que o Nordés volva a sair á rúa dentro dun mes. Ese é o meu traballo. Ben, señores, creo que non exaxero se digo que hoxe empeza unha nova etapa pro Nordés. Dónde está? Eso canto río. ¿Quieres que te ayude? No, tranquilo. Merda, no te preocupes, estoy bien. Descansa un poco, ¿vale? Sí, me es mejor. ¿Canto dijo el médico que podía volver a trabajar? Mira ti en que estás pensando. Que dixo foi que o tomases con calma, que xa se vería. Berta, eu non sirvo para tomar as cousas con calma. Pois agora non che vai quedar máis remedio. Non. Non me poden facer isto e quedar como se nada. Non lle deas máis voltas á cabeza. Descansa, por favor. Ese cabrón vai máis pagar. Bos días, señor Puga. Bos días. Bo día. Estaba esperando. Dona Amelia. As cousas non poden ir mellor, Amelia. Co meu aval, o banco concedeu definitivamente o crédito. O Nordés non vai ter ningún problema de financiamento. Sí que son boas novas. Supoño que xa non lle parece tan mala idea. A que se refire? A que eu entrase no accionariado. Xa veremos. Sei o que está pensando. Díxenlle unha vez e voullo volver repetir. Non teño nada que ver co desagradable asunto do atropelo de Paulo Castro. Ten a miña palabra. Vale a miña palabra, non? Sí. Porque se non lle vale a miña palabra, tampouco lle deberían valer os meus cartos. Non me volvo a pensar algo así. Non o volverei facer. Ben, e despois de solucionar este asunto, imos falar de cousas serias. Xa que o futuro do Nordés está resolto, imos falar do futuro de Vigo e de Rías Baixas. Thank you.
Pero mira qué hora es. Tengo que marchar. Eva, ¿qué presa tes? ¿No puedes quedar un poco más? No, llego tarde. ¿Sí? Sí. Para. No estoy haciendo nada. Ya. A ver, ¿qué pares? Te puedes marchar cuando quieras. Vale. Vale, creo que no va a pasar nada. Porque llego un poquillo más tarde, ¿no? Pues no. Fortemar. O novo proxecto empresarial do Urbano Puga. 4 urbanizacións, un porto deportivo e un hotel de luxo. Levan anos con esta idea, pero agora parece que van en serio. Que a queren facer realidade. Estivenlle botando unha ollada e ten moi boa pinta. Ten moitos detractores. É un proxecto ambicioso. Os números están moi claros, ten todos os permisos e, o máis importante, vai crear moitos postos de traballo. A mí pareceme moi interesante. Xa, e o feito de que o principal promotor de Fortemar sexa un dos accionistas do Nordés faino aínda moito máis interesante. Gustaríame que o tratásemos con cariño. Non pode ser. Mateo, Urbano acaba de salvar o Nordés. Tamén mandou matar a Paulo Castro. A súa versión é outra. Estupendo. Comprounos e agora cremos na palabra dese mafioso. Sabía que isto ia pasar. Mateo. Amelia, non tens por que preocuparte. Ímonos portar ben. Horacio, imos chegar tarde á reunión. Vou agora. Horacio, non pido tanto. Boa reunión. Mateo, vai seguir todo igual, verdade? Non hai por que preocuparse pola entrada do Urbano Puga como accionista. Eu de ti preocuparíame. Afonso Pernas, despois de 10 anos, volve a dar un concerto en Galicia. É un acontecemento, un dos mellores cantantes líricos do momento. Horacio, dame 4 columnas. Bos días. Perdón pola tardanza. Olga, non traes unha entradiña por aí? Levan esgotadas 2 meses. Non teño nin para min. Sabedes a canto se pagan na revenda? 600 euros. E imos a ir a 4 columnas en ter unha entrevista con él. É que non hai maneira. Afonso Pernas só concede un par de entrevistas ao ano. Un tipo moi raro. Intenta, Olga. A ver que podo facer. E logo temos este tema. Fortemar. Outra vez con iso. Esta vez van en serio. Non o podo creer. Os ecoloxistas e a maior parte dos veciños están en pé de guerra contra o proxecto. Ui, os ecoloxistas contra o progreso. Que raro, non? Parece ben que fagan todo iso nunha zona de Costa Virxe. Das zonas de Costa Virxe non se pode comer. Van dar moitos postos de traballo. E tal como están as cousas, iso non se pode tomar a lixeira. Pan pra hoxe e fame pra mañá. A min e os que van traballar en Fortemar danos o pan para hoxe e o de mañá xa se verá. Antas parvadas xuntas. Dasme a min, Horacio. Non, Alex, ti non te vas a encargar. Por qué? Temo a orde de tratar o tema con cariño. Por qué? Que pasa? Co cariño que merece o segundo accionista do Nordés e promotor de Fortemar. É que, por iso non podemos falar de Fortemar? Sí que imos falar. Hermida, quero un artigo en Economía. Fala dos postos de traballo. Datos fríos, en positivo. Que o entenda todo o mundo. De acordo. E nada máis? Nada máis. De verdade que non imos falar cos que están en contra do proxecto? Polo de agora non. Algo máis? Pois veña, a traballar. Eva, espera un momento, por favor. Quero falar contigo.
Mateo. Cibrán. Como me alegro de verte. Este canto tempo, tío. Como estás? Ben, ben, supoño. Problemas con Horacio? Ah, cousas do xornalismo de hoxe en día. E ti que fas por Vigo? Vim por traballo. Tes un minuto. Teño que falarche dun asunto. Sí, home, claro, veña, vamos tomar algo. Oh, estás igual que sempre, eh? Mellor vestido, pero igual que sempre. Que dís, vou máis bello, ainda que xa sabes que non pesan os anos. Pesan os quilómetros. Bos días. Quería falar co xefe de prensa de Afonso Pernas. Eva, ti é a xefa de local. Precisa a túa axuda neste asunto de Fortemar. Pero agora imos ser cómplices de Urbano Púa. Non é iso. Pero se o queres ver así, sí. Pois mírate que ben. Pero é que non vos dades conta. O Nordés estaba a piques de morrer. E Puga conseguiu salválo. Nós podemos botar unha man, nada máis. Home, nada máis a min pareceme moito. Os xornais non adoitan criticar os seus donos. Non somos os únicos xornalistas que se atopan nunha situación así. Vale, Horacio, pero entón que facemos? Non falamos das críticas contra Fortemar? Ata que coñezamos mellor o proxecto, non. Primeiro imos a ir co Dermida. Entendido? Entendido. Moi ben. Non estou moi segura de que Puga salvase o Nordés. Se temos que facer este tipo de cousas, eu é que non sei onde está a salvación. Non ia ser moito tempo, uns minutos de nada. Como non vai conceder unha entrevista na súa propia cidade? Pero a xente quere saber cousas de Afonso Pernas. Seguirei intentando. Que? Problemas? Que o podo solucionar, xo. Esteiro, déxame en paz, non estou para as túas bromas. Afonso Pernas é amigo meu. Xa, eu do papa. Que sí, que o coñezo desde que éramos pequenos. Pasamos veras en Esteiro, carallo, chamábamos yo lorchas. Esteiro, non me fagas perder o tempo. Que sí, por que che ia mentir? Para molarme, como a sempre. Xurucho. Isto non será outra das túas fantasmadas. Que non, eu son home de palabra, traeme outros defectos. Pero teña a miña palabra. Por favor, Esteiro, pero se non dís nunca unha súa verdade. Vale, alá ti. Moi ben. Ímolo comprobar. Agora mesmo marchamos á rolda de prensa. A ver se Afonso Pernas te coñece ou non. Non, agora teño cousas que facer. Pero non é amigo teu. Pasa diante miña. Que sí, que amigo meu. Ainda lembro cando comeu un bocadillo de millocas por unha posta. Cantar cantaba moi ben. Agora era un pouco cocho, eh? Como me mintas, vas ver. E por que lle chamabades o Lorchas? Porque seu pai era policía municipal. E que ten que ver iso con que lle chamase des Lorchas? Nada. Pero en Esteiro as cousas son demasiado complexas como para que as entenda calquera. A outro chamábamos o capitán porque nunca quixo ir ao mar. A outra sede, porque andaba sempre como unha cuba. E o George, que lle gustaban os homes. Pero eses alcumes non teñen sentido ningún. Se foses de Esteiro, entenderíalo todo. E ti crees que o Lorchas canta tan ben? Esteiro, non lle chames así, que é un dos mellores cantantes de ópera do mundo. É que eu iso non o valoro moito. Claro, se fora a darlle patadas a un balón, iso é que ten valor. Olga, vai a parvada acabas de dicir. Como vas comparar a ópera co fútbol? Ás veces parece que non razoas. Por unha vez tes razón. Unha comparación bastante parva. Pois claro que sí. Eu baseome en datos obxectivos. Número de asistentes á liga de fútbol profesional e número de asistentes a ver eses gordos berrando, por favor. Pero cos datos son os datos. Cóbreme a min, por favor. Vas pagar ti. Debe ser certo iso que me dixeron, que agora era rico. Non me vai mal. Canto tempo hai que non nos viamos? Case 5 anos, desde Bagdad, cando estivemos con aquela división de marines. Co sarxento Coltrane. Vaya demento.
Que mala hostia tiñe. Pero era bo tipo, sempre estaba apostando. Que se hoxe atacarían, que cantas veixas ian ter, que se habería ofensiva. E sempre acertaba. Eu creo que lle acabei debendo $2,000. Sí, eu por aí. Sabes que morreu ao mes de marchar este? Unha mina, non? Que cabrón. Apostoume que ese día toparíamos unha mina. Morreu dicíndome, galego, volvinche gañar, fódete. A mí xo non lle dixen a viúva cando lle escribín. Dixenlle que as últimas palabras foran para ela e pros fillos. Como morreu, librámonos de ter que pagarlle o que lle debíamos. Iso mesmo pensei eu. Era un bo tipo. Un elemento, pero un bo tipo. Sentámonos. Ainda non che agradecín que me salvase a vida en Carvala. Ah, non foi nada. Só me custou $50. Os que tiven que pagarlle para que non che disparase o sunita que che estaba apuntando. 50? Só valoras a miña vida en 50 pavos. Ese tipo estaba me apuntando, íame matar e ti puxecheste a regatear con él. $50 son $50. Te dixerasme que che custara 200. E que necesitaba os cartos para convidar a reporteira da RAE. Daqui la fixeches ben. A ver, que era iso tan importante que me querías dicir? Mateo, quero que deixe o nordés e veñas traballar comigo. Carallo pro local. Aquí non foron o barato. Que nivel ten o Lorchas? Que non lle chames así. Que más dá? Podete oír calquera. Pero se si el non lle parece malo. Te estás seguro de que coñeces a Afonso Pernas, verdade? Que si, sí. Non crees na miña palabra? Non. Bom, que cousa estés? Como non se acerto, vas moir. Non porque che ia mentir? Para deixarme en ridículo diante de todo o mundo. Coloca ben esta camisa, mira que pinta traes. É mellor que non digas nada. A ver se pasamos desapercibidos. Que tes? Medo a que te deixe quedar mal? Por suposto que sí. Senta por aquí. Olga, tes un compañeiro novo? Non, é que tiña o coche... Non son de sociedade, son de deportes. De deportes? Que curioso. E quen o diría, co ben que vistes? Va, todo mérito é da miña muller, é a la que me merca roupa, atos calzóns. E antes da miña muller, comparaba a miña nai. Eu non son moi mirado para roupa. Pois non o parece. Eu son Diego. Eu son Esteiro. E esta Isabela? Que tal? Hola. Que nome máis curioso? E que foi aquí un de deportes, Esteiro? Es afeccionada á ópera? Non, a ópera non me vai. Eu sou máis de zarzuela. A zarzuela? Que gracioso. Sabes, pero que de verdade me gusta, pero de verdade é bonié. Iso son palabras maiores. Enténdote perfectamente. Mira, aí chega. Mira pro Lorchas, algo cambiou. Pero segue coa mesma cara de parvo de sempre. Moi boas a todos. É un novo canal de noticias. O máis grande de toda América. Vaise chamar América Noticias. Eu serei o director xeral e ti o director da cadea. Cando empezas? Ei, non tan rápido. Que máis queres saber? É o que sempre soñamos, non? Dirixir un canal de noticias. Debes gañar moita pasta. Eu xa teño traballo. E falo moi ben, por certo. Notase que o nordés cambiou desde que chegaches. Pero non me digas que queres pasar aquí todavía. Gústame traballar nun xornal. Periodismo de verdade. Mateo, ningún xornal fai periodismo de verdade. Todos seguen o seu grupo mediático ou os seus donos. O nordés non. Pero se atatedes a Urbano Puga no accionariado, a quen queres enganar? Xa ninguén leo xornais. Non serve nin para envolver o peixe. Que te retén aquí? Non foda a túa vida por un xornal que pertence a un tipo como Urbano Puga. Mira, vou pasar un par de días aquí en Vigo coa familia.
Dime algo antes de que marche. Estou moi contento de actuar en Vigo. Sempre é moi emocionante actuar na túa cidade. Para min vai ser un concerto moi especial. E espero que todo mundo quede satisfeito. Sabe que as entradas están esgotadas dende hai meses? Sí. É algo que me enche de orgullo. Estoulle moi agradecido ao meu público. Un artista non sería nada sen o seu público. E espero non decepcionar. Cando sae a venda o seu novo disco? Nuns meses. Iso espero. Vale. Nada, me parece que o Lorches non se acorda de min. Estás de broma. Que vou facer? Pasou moito tempo. Cambiei moito. De novo, eu ainda era máis guapo. Dichesme para vires comigo. Para deixarme en ridículo. Isto que non hai. Peor compañero posible. Sinto, si non se acorda, que vou facer? Que non se acorda. Por favor. Afonso Pernas non te veu na súa vida. Sorte que ten, porque isto peoriño. Cando cheguemos unos des, vas ver. Pensei de lo mesmo. E agora, se me desculpades, gustaríame saudar a un bello coñecido. Antonio Viña, acércate, por favor. Non sabes a alegría que me dá volverte ver. Dame un abrazo, Toniño. Que pasa, Lord? Afonso, amigo meu. Eu pasaba os meus veráns en Esteiro, en casa de miña tía. Toniño e mais eu éramos veciños. Son amiguísimos. Vamos presentar, sabedes? Porque Esteiro, Toniño, é un dos meus mellores amigos no Nordés. Vou ir a Tonordes. Tito leaches. O médico dixo que non fixeses ningún esforzo. Que crees que faga todo o día metido na casa? Pablo, non o sei. Imos un balneario. Collemos uns días e imos un balneario a descansar, que boa falta nos fai. Que fago eu nun balneario? Non sei, o que fai todo o mundo. Relaxarse. Pero que eu non quero relaxarme, o que quero saber que me fixo isto. Vame dicir iso nun balneario? Paulo, faime caso. Tens que descansar. Por favor. Poden estar completamente seguros de que Fortemar é unha gran inversión. A verdade é que parece interesante. Con esta operación, todos imos gañar moitos cartos. Como poden ver, os números están moi claros. Na nosa central de París están moi interesados en participar neste proxecto. Ah, pois alegro-me moito de escoitar iso. Urbano, temos que falar. Sí, claro. Desculpen un momentiño. Como me interrompes nun momento tan importante como este? Teño algo urxente que dicirche. Sabes o moito que estou arriscando con Fortemar. Isto tamén é importante. Iso espero. Que pasou? Chamou Santiago. Que carallo lle pasa? Está moi nervioso e quer falar contigo. Di que non vai aturar moito máis tempo ali. Que o deixamos tirado e que non lle podemos facer iso. Debe creer que non teño máis cousas que facer. Sempre queixándose. Pero quen pensa que ese é o ninguén? A min non me pode vir con exixencias e moito menos nun momento como este. E que lle digo? Santiago Caride é un desaparecido. Os desaparecidos non andan chamando por teléfono, que lle quede moi claro. Hai que ter cuidado con él. Xa sabes como é. É o teu marido, non? Debería facerche caso. Dille que siga sen dar sinais de vida. Como queiras. Ben, pois, xa estou aquí. Podemos continuar. Ah!
lonchas. Esteiro. Perdón, e o Afonso, vi o bocadillo de miñocas e dixo, metedelle máis que ben collen. Tiña los ben puestos, sí, señor. As miñocas collera seu, podes dicir que eran de confianza. Xa que estén na mesma chispa de sempre. Eu son a prova vivinte de que as miñocas non lle afectan a calidade da voz, ainda que hai algúns críticos que non opinan o mesmo, claro. Normal. E ti, Antonio, xa non cantas? Que dís, deixei, non? Ti cantabas? Ah, un pouco. Aquí onde tes cantaba mellor que a min. Este? Tiñas que velo. Cantábamos xuntos no coro da igrexa. As vellas choraban cando ían. E as de propinas que me daba. A xente dicía que era o que mellor cantaba dos dous. Estou alucinada. Moito me gustaba a canción napolitana. O malo que un día botei un cigarro, probei un cubata e alá foron todas as miñas ansias pola música. Unha verdadeira mágoa. Co profesor adecuado serías unha estrela, digo xo eu. Non podo creer. Viredes ao concerto, non? Eu por min ía, pero non teño entradas. Non hai problema, convido vos eu. Vaya, teño que marchar. Vémonos mañá. Moi ben. Ah, sí, esquecíase. Esta que era unha entrevista exclusiva. Non adoito a conceder entrevistas. Bueno, por mi, Lorcho. Afonso, home. De acordo. Pásate polo meu hotel. Grazas. Agradecelle, Antonio. E pensar que non te cría... Es un sol. ¿Todo ben? Sí. Nada, estaba pensando nas miñas cousas. Iso parecía. Ás veces non tes gana de cambiar de vida. Xa me entendes. Pois sí, pero... Niso ti és o especialista, non? Cantas veces cambiaches ti de vida? 20? 30? Ou máis? Estásme dicindo que hai vida máis alá deste xornal? Sí. Pois estou totalmente de acordo. Pero ti que cambios queres facer na tua vida? Nada. E ti? Xa che contarei. Vaya par de misteriosos. En fin, vou seguir traballando. Foi nun concerto en Melbourne. Eu estaba ao final da área e a muller fora subindo pouco a pouco o escenario. Co auditorio cheo dixo que estaba enamorada de min e que non se ia mover dali mentres non a vicase. E ti que fixeches? Acabar a área e bicala. A área non me saiu moi ben, pero foi un dos mellores bicos da miña vida. Despois, naturalmente, continuei co recital. Entón é certo que din que é o maior seductor do mundo do bel canto. A xente é moi amiga de falar. Pero por suposto que sí. E que se sente despertando tantas paixóns? O importante é a música. A miña voz, o outro non ten importancia ninguna. Eu débome a miña arte. Pero sentada moi ben. De todos os xeitos, ti tamén podrías dicir que se sente. Unha muller tan atractiva como a ti ten que espertar moitas máis paixóns que a min. Grazas, pero non se pode comparar. Ti és un divo, un gran cantante de ópera. Sos un home que sabe apreciar a beleza. Que cousas dis? As que ti mereces, nin máis nin menos. Vaya, que mágoa. Teño que marchar. Moitas grazas pola entrevista. De nada. Sinto que remate. Ti querías ir ao concerto, verdade? Encantaríame. Ocúpate diso. Leva tamén a Antonio e despois pasa polo meu camarín. Podo cantar para ti soa, se queres. Moitas grazas. Ata mañá, Olga. Ata mañá.
Hoxe non podo chegar tarde outra vez. Vai nos cambiar moito a vida. Moitísimo. Pero para ben, ninguén se arrepentiu nunca de ter un fillo. Está segura? Eu, segurísima. E ti que crees que vai ser? Neno ou nena? Será unha nena. Véase parecer a ti. E como ximos chamar? Porque teño claro que nada de Palmira, como a túa nai. Pois a ela ia lle facer moita ilusión. Pois vai no esquecendo. Veña, marcha. Hasta logo. Chao. Só quería saber como estabas. Tiven días mellores. Eu pensei que ias estar deitado na cama e mira ti. Só che falta botarte a bailar. Xa sabía eu que eras un tipo duro. Estou bastante ben. E Berta? Saiu facer uns recados. Horacio, eu non sirvo para estar sen facer nada. Quero ir ao Nordés canto antes. Se irás cando che digo ao médico. Entendo. Non crees que vaya porque non vexa isto. Paulo, ti agora só tens que preocuparte de poñerte ben. Que pasa? Agora temos que facer publicidade de Urbano Puga. Estamos facendo o que temos que facer. Eu non teño por que darche explicacións. Horacio, ese tipo é un narco. O que temos que facer é pararlle os pés. Ti estás de baixa. Deixanos a nós. Entón é certo. Non ides facer nada porque Puga entrou no accionariado do Nordés. Falei con Alex. Que vergonza, comprounos a todos e agora temos que falar ben del. Non é así. Pois é o que pensa todo o mundo. Intentan matar a un xornalista do Nordés, pero non pasa nada. Publica iso. Cibran, son Mateo. Si, xa sei que teño pouco tempo para pensalo. Mira unha cousa. Se aceptase que aínda non dixen que sí, podría levar xente daqui para o meu equipo? Sí, só sería unha persoa. Xa sabía que ia poder. Pois nada, chámote hoxe mesmo. Veña, chao. Moi bo traballo. Datos contrastados, fala dos indubidables beneficios económicos para unha zona sen demasiados ingresos, dos postos de traballo directos e indirectos. Estou moi contento. Alégrome de que lle guste, Urbano. Pero quero aclarar unha cousa. Vostede dirá. Isto non vai ser algo habitual. Xo imaginaba. Gustaríame coñecer a Jacobo Hermida. Quero felicitalo. Ademais, xa vai sendo hora de que dea unha volta pola nosa redacción. Moi ben. Jacobo Hermida. Urbano Puga, encantado de coñecerte. O prazer é meu, señor Puga.
Urbano, me chámame Urbano e trátame de ti, que me fas bello. Quería felicitarte polo teu artigo sobre Fortemar. Eu só escribín o que penso. A verdade é que é un proxecto moi beneficioso para a zona. Oxalá houvese moitos como ese. Moitas grazas. Así que esta é a redacción. Pois nunca tiven tantos xornalistas cerca sen poñerme nervioso. Non precisas un cigarro. Que pasa, que ti agora fumas? Non, pero imos respirar aire fresco. Dame arrepíos ver a Urbano polo Nordés como se fose a súa casa. Pois vai estar facendo. Agora traballamos para ele. E ti que pensas? Eu non quedei no Nordés para traballar para Urbano. Teño unha grande oferta de traballo. E creo que vou aceptar. Non me extraña. Con Puga como accionista, a verdade é que o Nordés non vai ser o mellor sitio para traballar. Estiven pensando, deille moitas voltas. Hai vida máis alá do xornalismo, hai cousas moito máis importantes. Estou totalmente de acordo. De feito, eu xa decidín que a miña vida non vai xirar máis en torno ao Nordés. Hai cousas que pagan máis a pena. Non me digas que ti tamén estás pensando en cambiar de vida. Sí. Por completo. Eva, quería che comentar algo. Pois que casualidade, porque eu tamén a ti. Ti primeiro. Non, ti primeiro. Dixeno eu antes. Vale. Adrián e mais eu estamos pensando en ter un fillo. Non sabes canto me alegro. Va ser un... va ser unha nai estupenda. Felicita a Adrián. Facedes moi ben. Tócache. Que era o que me querías dicir? Ah, nada, non ten importancia. Mateo. Era unha parvada, non te preocupes. Ben, poden quedar por aquí. Gracias. Gracias. Que maravilla. Primeiro a exclusiva e agora isto. Está como ver un partido desde o punto de vista do Linier. Non sei moi ben o que é o Linier, pero sí. Muller, o Linier é o asistente. Deixa, non quero saber. Non, só quería ilustrarte. Cando te lo conte as miñas amigas non nos van querer. E todo gracias a ti, Esteiro. Ah, non hai de que. Ainda que sempre estemos discutindo, non apreciote moito. Eu, ainda que non o parezas, es un bo tipo. Ah, aquí están os meus convidados. Alégrome de vervos. Principalmente a miña convidada especial. Pasei non moi ben onte. Se sempre me entrevistase mulleres tan guapas como a ti, pensaría dúas veces o de conceder entrevistas. Que cousas dís. Ben, adeus. Pasaría horas falando contigo, Olga. Vémonos despois. Eu tamén me alegro de verte. Que emocionante. Hola. Hola. Paulo, que fan aí esas maletas? Seguro que non se está tan mal. Onde? Eu sei relaxarme, como todo mundo. Se non sei, aprendo. Que? Teño traxe de baño, porque non encontrei ningún. Paulo, estás ben? Perfectamente. Imos a un balneario. Quero cambiar de aires. Pero non podo marchar sen avisar no traballo. Pois avisa, marchamos mañá pola mañá. Eu sei que lle dou demasiada importancia ao traballo. Pero decateime de que non paga a pena. Para mí o máis importante é ti. Crees que poderei mercar un traxe de baño no balneario?
Seguro que sí. Vale. Non sei, teño oído cantar moito millas no Pozo da Paloma. Que cousas tes. Estou che, non? Moitísimo. Oh, eu aburrime como un berberecho, pero ti te emocionaba. Era merda de toallas. Que tal? Foi un gran concerto. Non estivo mal. Que non estivo mal? Deixáchelos como a tolos. Non había ser para tanto. Foi increíble. Olga, non esquezo o noso. Podes pasar por meu camarín despois. Boa idea, si podemos lembrar os vellos tempos do coro da igrexa. Ata podemos facer un dúo, a ver se ainda estou en forma. Non te ofendas, pero a oferta era só para Olga. Ah, sí, claro. É que vin con Esteiro. No meu camarín non colle tanta xente. Non o quero deixar só. Non te preocupes que voten un partido de fútbol pola tele e isto da ópera, xa sabes que non me vai. Querida, non te podes negar. A to niño non lle importa. Sí, claro, eu casi prefiro marchar. Estas cousas non son para mí. Espera, Esteiro. Non, de verdade, non te preocupes por mí. Non te preocupes por él. Agora teño que volver a ir saudar. Ocúpate ti. E non me volvas traer estas toallas. Por aquí, por favor. Xa non bebes ron? A min nunca me gustou o ron. A quen lle gustaba, entón? A Pierre, o de Telefrance. É verdade. Hostia, Pierre. Viche as imaxes en internet? Non, non quixen. Cando vin como degolaban en Irak, pensei que eu xa ia vello para todo aquilo. É que nós xa imos vellos para todo iso. Pensaste lo da miña oferta? Sí. Sí. Ah, hola, Olga. Pasa, por favor. Champaña, cariño. Sí, gracias. Benvida á festa. Estas son... igual, coñecinas esta mañá, pero son boas amigas. Queres algo máis que non sexa champaña? Non, grazas, o champaña non está mal. Non está mal. Terías que traballar máis dun mes para poder mercar unha botella destas. Que pasa? Iso quixera saber eu. Vale. Xa che pasará a timidez. Créeme, eu non che son nada tímida. Moi ben, pois ponte cómoda. Non, prefiro quedar aquí. Non queres pasalo ben? Creo que temos conceptos diferentes do que significa pasalo ben. Non estou afeito a insistir. Que dis? Queresme explicar por que viñeches ao meu camarín? Non sei, a falar contigo. Por favor, non te fagas inxenua. Dixeches que ias cantar para min. Xa, e a elas tamén, e algunha que outra desde onte. Faríache moita ilusión que cantase para ti, eh? Pois as cousas que a un lle fan ilusión teñen un prezo. Se cadra un prezo demasiado alto para mí. Moita xente daría o que fose por estar no teu lugar. Non sei se me resulta máis ordinario se que sexas un mal educado ou que sexas tan cutre. Sí. Se me volves tocar, me toche un cabezazo que che rompo o nariz. Ala ti. Si o perdes. Encantada da vida. Marcho. Sí, vaite. Marcha con to niño. Ese é o teu mundo. Esteiro vale mil veces máis que a ti. Ah, é unha cousa antes de marchar. Teño feito moitos tríos e aseguro vos que este non vai estar á altura. Celia, son Santiago. Quero falar con Urbano. Santiago, como teño que dicircho? Non quero falar contigo.
Calguna puta nai que o pariu. Ese cabrón non sabe con quen está xogando. Ei, que lle enche na testa dunha vez. Non me pode tratar así. Celia, Celia, escoita. Oís, dille Urbano que é mellor que non me poñades a prova. Podo contarlo todo, entendes? Todo! Que lle quede moi claro. Sinto, Santiago. E non volvas a chamar máis. Celia. Celia, escoita. Celia, non colgues. Celia! Celia! Cago. Xa sabía eu que ias estar aquí. Non adoita ver fútbol ás 2 da mañá. Como non estás con Afonso? O Lorchas. Non é o meu tipo. Non o parecía. Só había que fixarse en como mirabas para ele. E a ti que te importa como miraba para ele? Pon o mesmo que está tomando este. Está moi forte para ti, eh? Pon outro. Coñezo homes de peito de lobo que choraron despois de ver o rol de estado ardente. Pois non está tan forte. Levo toda a vida de cócteles, unha vais a facendo. Pues, si o chegas a dar as tus amigos de sociedade, mátalos. Conta, que pasou? Nada. O Lorchas é un imbécil. E vouche dicir unha cousa. Non canta tan ben. En vez de estar con un tipo famoso, atractivo, millonario, estás aquí comigo vendo unha jardente que queima Jorge. Estou moito mellor aquí ca con ele. Para que me cante unha canción non teño por que aturar babosos. Por que non me cantas ti algo? Eu? Sí, seguro que cantas mellor ca el. Bueno, non é porque eu dixa, pero... Sul mar luccica l'astro d'argento, placide l'ola, prospero il vento, venite all'agile borchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia, venite all'agile. Impresionada, non? Moito. Teño a pel de galiña. Pois a cousa ten que rematar aquí, ti e eu somos amigos. Sí. Puido ser bonito, moi bonito, pero non nos podemos deixar arrastrar pola paixón. Tens razón. Marcho. E... que cada un siga a súa vida, Olga, vai ser o mellor. Ata mañá en Esteiro. Boa, paseriño, boa. Tens que entendelo. Ainda que nos doi os dous, teño que facelo. Eu son un cabaleiro. Estou moi orgullosa de ti. Come outra, pero que non se xo veleno ese que toma Esteiro. O de sempre? Que, entón, que? Que tal onte? Como sempre. Vou vos dicir unha cousa. Xa tiña aquí.
ela quería. Olga, non te creo. Que si, sí, iso de cantar ya sempre funciona, póñense tolas. E hades que ver que ollos me poñía. Estás feito unha boa constrictor, Esteiro. Eu non hai de falar moito, pero son un cazador, un auténtico depredador. Ti ataca, ataca. Ti dixo lo que dixo Bardallas ese. Oín. Por que non vas a li e dis catro cousas? É que non lle falta razón. E vou che dicir unha cousa. Esteiro é un cabaleiro. E estaba sobre. Eso. Con agua, xa non andemos con matiz. No, porque o millor era un simantísimo. Porque o millor era un señor con barba. Bos días. Bos días. Hola, Mateo. Que queres? Marcho. Que pasa? Non tengo outras ben? Encontro-me perfectamente. Deixo o Nordés. Preguntábame canto ias tardar en facelo. Berta! Oh. Non sabe as ganas que teño de estar no balneario. Ata que o besa non o creo. Quen será? Dame igual, non será nada importante. Veña, opta que se espera. Seguro? Nunca estive tan seguro de nada. Paulo Castro? Sí, son eu. Ti es quen está a levar investigación sobre Urbano Puga, non? Ah. Son Santiago Caride. Creo que che convén falar comigo. Podo contarche moitas cousas de Urbano. Vamos a acabar con ese fillo de puta. Chamoume. Acabo de falar con él. Con quen? Con Santiago Caride. Está vivo e quere contalo todo. Sabes guardar un segredo? Pois sí. Di o lerche de sociedade, xa está ao tanto de todo. Pero xa te o sabemos da rotativa. Non o podo creer. Como o ves? E onde quedaches con él? En Lisboa. En Lisboa? Sí, leva 2 anos agochado ali. Lisboa é a mellor cidade do mundo para un aparello de enamorados. Así que pasade o ben. Veña. Eu tiña que vivir como un príncipe só por manter a boca pechada. E teñeme agochado nesta cidade de merda esperando a que calquera día me metan un tiro por aquí. Contactou con eles. Xa che dixen que Santiago está descontrolado. O que teña que ser será, pero non te precipites. Todo isto foi xa nos das mans. Ainda estamos a tempo de que non chegue máis. Santiago Caride. Teño unha mensaxe para ti.